Despois deste novo aviso, Yanira, está a xente vindo aquí outra vez facerse con cousiñas por se hai un novo apagón? Volvemos a retomar. Despois de estes anuncios en redes e televisión, a xente xa empeza a estar un pouco xa alerta outra vez. É que ven buscando aquí, véxote con unha bomboniña de gas Sí. na man, supoño que eles tamén se agarran moito a isto, non? Sí, o que máis, as botellas de gas, as cociñas e os xeradores, claro. Usted preparouse cando veu aquel apagón por si acaso viña outro, estar preparado? Non. Non comprou, mira, un hornillo de gas, unha linterna para a casa? Bueno, eso sí teño. Pensa usted que estamos preparados para que veña outro? Eu, polo que estou indo nas comunicacións, non. Home, eu creo que é máis vir, Non estamos acostumados, entonces faisenos como que non é o noso día a día o de non ter luz. Hai un novo aviso de que pode vir ese apagón, non sei se tedes stock suficiente para cubrir todas as demandas. Temos, non hai problema ningún, xa poden vir 4 apagóns que nós estamos preparados. Adjudicado un para a miña casa, porque un nunca sabe o que pode pasar, que che parece? Pareceme estupendo, faz moi ben, hai que ser previsor. E usted preparouse cando veu o primeiro apagón? Por si... Sí. Que fixo? Puxen luces, batería en todas as habitacións. E como fixaron para cociñar cando veu o apagón? Computaron. Pero escoita, se non tes un hornillo de gas, con que cociñas? Que iba a fazer? Pasas? Comer latas? Eu, a lata non que ten dentro. Crees que a xente está preocupada porque realmente veña un novo apagón? Non, eu creo que nada máis que nos acordamos, como digo, de Santa Bárbara cando trona. Yanira, unha das cousas que máis vendestes cando veu o apagón en abril foron os xeradores. Sí. Claro, imagino que agora as casas están máis modernizadas e hai falta de ter unha solución como esta no caso de que nos pille de sopetón. Sí, é que xa che contaba que na miña casa, por exemplo, nin as persianas podes abrir se falta luz. Te non fixo un kit de supervivencia por si ven outro apagamento? Non o vexo necesario tampouco. E de velo necesario que metería usted no kit? O máis importante sería ter cartos en metálico. Unha linterna, unha radio para estar informado. E cartos en efectivo, senón non podemos pagar con tarjeta. Cartos, se non tens onde comprar, me quero os cartos. Unha radio pequena, pilas para estar un poquinho informada, unha cociña pequena, un camping gas, e, bueno, pues tamén unhas linternas, como non. En verán como que nos tranquilizamos e nos relaxamos un pouco máis, pero agora estes días outra vez con este rexurdir volve a haber inquietud total. Ahora, creo que xa me metestes un pouquiño o medo, o gusanillo no corpo, e creo que me vou a preparar un pouquiño máis. Non perda o tempo.